Despois de 6 anos esperando, que pasa co centro de día de Vedra? En xuño do ano 2020 aprobouse a moción do BNG. A moción indicaba que no 2024 estaría o centro de día e a miniresidencia a finais do ano 2027. No ano 2021, os alcaldes do PP de Vedra e Boqueixón reuníronse coa conselleira de Política Social, Fabiola García. No ano 2021 presentouse a memoria do proxecto aprobado. Valorouse en 2,5 millóns de euros e incluía un centro de día e unha mini-residencia. Pero o PP esqueceuselle o proxecto até o ano 2023, onde o prometen novamente na campaña electoral. Un ano despois a Xunta compromete o financiamento para 16 residencias e centros de día, pero o centro de día e a miniresidencia de Vedra non estaba entre elas. No ano 2024, nunha mesa de seguimento o alcalde de Vedra informa que a situación económica municipal impide realizar o proxecto previsto e que opta por outro máis barato. Valerá a quinta parte do orixinal, 600.000 euros, será moito máis pequeno, con menos prazas e non terá unha miniresidencia. No ano 2025, os xornais fanse eco da precaria situación en materia de asistencia a maiores de Vedra. No 2026, acurralado pola oposición e a proximidade das eleccións municipais, o alcalde finalmente reacciona e anuncia a construción dun pequeno centro de día reaproveitando unha nave de bloques de formigón en desuso. Pero na reunión que citan os medios, non estaba o alcalde de Boqueixón. Fartos de retrasos e modificacións á baixa, o BNG convocou de urxencia a mesa de seguimento coa exixencia da presencia do alcalde de Boqueixón. Recorda que se non os obrigamos, non se van mover.